Ben, pois imoslle dar unha volta a isto da análise de cancións, de partituras de cancións, e tiñemos, pois, tiñemos catro partes que analizar. A primeira delas era sobre o título da canción, cal era o autor, cal era o estilo musical, tamén poderíamos falar de que temas trata. Despois analizamos o ritmo, non? Vemos que figuras musicais ten, se hai algún ritmo que se repita. A continuación analizamos a melodía, que implica ver pois que notas musicais ten, para saber pois cales temos que tocar en que posicións da frauta, se tocamos ca frauta, se tocamos ca guitarra en donde, se hai algunha nota máis aguda, cal é a máis aguda que vamos a tocar, cal é a máis grave, para estar preparados. E por último, a forma. A forma é como podemos dividir a canción, a estrutura, as partes que ten, para dicir, pois vou aprender primeiro esta parte, que xa sei que despois se vai repetir, entonces se me aprendo esta parte agora, logo xa sei cando volva a repetirse, despois hai unha parte B, que é diferente, entonces esta vou aprender por separado. É unha forma de dividir a canción e facer que sexa máis fácil aprendela. Entonces é moi importante a hora da práctica saber analizar unha canción para dividila en partes. Ben, entón imaginamos que temos esta partitura, vale? E temos que responder a todas estas preguntas. Imos pola pregunta número 1, como se titula? Pois sempre o título ven en grande, vale? Neste caso, chámase Polo Camiño, unha canción inventada, pero que está aquí o título. De quen é e que estilo? Ben, vemos as outras cousas que se poñen por aquí e claramente que hai un nome, Xoán Pérez. Pois evidentemente isto non vai ser o estilo, este será a persoa que fixo a canción. E o estilo será pois unha canción infantil. Pois con isto xa respondemos primeiro como se titula Polo Camiño e segundo que é de Xoán Pérez e que o estilo é canción infantil. Fácil, esta parte moi fácil. Por exemplo, neste outro exemplo aquí non temos nome de autor. Neste caso, son, que significa canción, chinesa de folk. É unha canción de folk chinés, co cal non temos un autor porque é unha canción popular, vale? Entonces supoñeríamos que é unha canción chinesa de folk, podemos poñer así tal cual ven aquí, ou, como acabo de dicir, o título sería este que ven en grande. Ben, cantos compases ten? Vamos xa ca parte de ritmo, cantos pulsos, que figuras rítmicas, etc. Cantos compases ten esta canción? Ben, os compases son grupos de figuras que se dividen por liñas divisorias, vale? Entón, estes grupos, o único que temos que facer é contalos. Aquí temos 1, 2, 3, 4, 5 e 6. O único que teríamos que facer é poñer tamén un número encima. Para que? Para non olvidarnos de que temos todos esos, que despois nos fará falta saber o número dos compases, vale? Ben, entón, liñas divisorias e, en total, 6 compases. 6 compases ten. Cantos pulsos dura cada compás? Pois hai que sumar o que duran as figuras que hai dentro de cada compás. Normalmente todos os compases duran o mesmo, vale? Se non se indica o contrario. Se analizamos un, xa sabemos canto duran todos, pero por se acaso analizamos un par deles para ver se estamos no correcto. Entón, vamos a ver canto dura, por exemplo, este. Para iso, temos que recordar o que duran cada unha das figuras musicais. Sabemos moi ben que a negra dura un pulso, a branca dura 2 pulsos, a redonda 4. Cuidado agora, as corcheas. As corcheas moitas veces aparecen de dúas en dúas, pero non quere dicir que as corcheas duren medio pulso. Si veñen dúas xuntas, é como se durasen como unha negra. Se veñen separadas, como a temos aquí, ou como a temos aquí, tan só duran medio pulso, que son 0,5, vale? Podese poñer así ou así. Cando van xuntas duran un pulso. O mesmo cas semicorcheas, se van 4 xuntas teremos un pulso, pero se as temos separadas, cada unha dura un cuarto, así que depende das que teñamos, habría que sumar. Negra con puntillo dura 1,5, blanca con puntillo dura 2,5, sempre duran, 2 máis 1, duran o que dura a súa figura máis a metade da mesma. Por exemplo, aquí duraría como unha branca e unha negra, e aquí duraría como unha negra e como unha corchea xuntas. O mesmo cos silencios, o de negra 1, o de branca 2, isto xa temos que saber de memoria. Entón, se sumamos
A negra dura 1, cando van dúas corcheas duran 1, suman 1, 1 e 1. Todo isto dura 4 pulsos. Este compás dura 4 pulsos. Este ten as mesmas figuras, vale? Co cal dura o mesmo. Este de aquí, ollo. Estas dúas e estas dúas é como esta. Son corcheas. O que pasa que van as 4 xuntas. Non é o mesmo que isto. Se nos fixamos aquí hai outra liña por debaixo. Hai dúas liñas. Isto é unha semicorcheas, un grupo de semicorcheas. E isto é un grupo de corcheas que metemos de 4, pero tamén poderíamos metelas de dúas en dúas. Vale, ollo con eso, e aquí volvemos a ter 4 pulsos, e aquí, neste último compás, temos dúas brancas, cada unha dura 2, entón tamén temos 4 pulsos. Claramente, os compases desta canción duran 4 pulsos. Fixadevos que, se temos este indicador de compás, xa nos vai dicir canto dura cada compás, porque temos aquí o 4, o número de arriba e o número de pulsos. Fixadevos que vai pasar o mesmo, por exemplo, nesta canción. Temos un 3. Isto indica que cada compás dura 3. Por qué? Porque se sumamos 2 máis 1, 3. 2 máis 1, 3. 2 máis 1, 3. E a blanca con puntillo dixemos que duraba tamén 3 pulsos. Este xa sería un pouco máis complicado. Por qué? Porque non temos indicador de compás e hai un compás que dura diferente, que é o primeiro. Isto é un caso especial, pero normalmente, en algunhas cancións, o compás 1 é diferente. Temos nos que fiar do resto. Entón, habería que sumar canto dura, por exemplo, o número 2. Temos aquí unha branca que dura 2 pulsos. Unha negra con puntiño que dura 1,5. E unha corchea que dura 0,5, vale? Entón, bueno, aquí teríamos, se sumamos 2 más 1,5 más 0,5, vale? 1,5 más 0,5 danos 2. E 2 más 2 son 4. Isto duraría 4. Este de aquí é moito máis fácil de sumar, porque cada negra dura 1, en total 4. Isto dura o mesmo que esta. Como vemos, este tamén dura 4. Duran todos 4, menos o primeiro, que dura 2, porque empeza a medio compás. Vale, unha canción que empeza a medio compás, pero normalmente son 4 pulsos cada compás. Ben, pasamos entón xa á pregunta número 5. Que figuras rímicas diferentes atopamos? Pois xa sabemos que temos negras, temos corcheas, aquí están as dúas xuntas, ollo con eso, aquí están 4 xuntas, pero son corcheas, non son semicorcheas, e aquí temos brancas. Isto é como se foran unha e unha separadas, vale? Entón, temos negras, temos corcheas e temos brancas. Son as tres figuras diferentes que temos. Brancas que dura 2 pulsos, negra dura 1 e corchea que dura medio pulso. Cal é a que máis dura e a que menos? Pois xa están aquí. A branca dura 2, que é a que máis, e a que menos, a corchea que dura medio. Vale? Hai algún padrón rítmico que se repita? Cal? Esta é unha pregunta un pouco complicada. Un padrón rítmico é un grupo de figuras que se repite da mesma forma unha e outra vez. Por exemplo, aquí temos negra, corcheas, negra, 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 corcheas, negra, negra. E aquí volve a ver negra, corcheas, negra, negra, o sea, negra, dúas corcheas, negra, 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 dúas corcheas, negra, negra. Que sería pan, queixo, pam, pam, pan, queixo, pam, pam, pan, queixo, pam, pam. É un ritmo que se vai repetindo, vale? Aquí cambia, queixo, queixo, pam, pam. E aquí sería mel, mel. Entón, cal é o que se repite? O ritmo que se repite é pan, queixo, pam, pam. Negra, corchea, corchea, negra, negra. Eses son os que se repiten. Entón, un deles xa nos sirve como padrón, vale? Un deles, pan, queixo, pam, pam. É o ritmo que máis se repite. Se aprendemos a facer ese ritmo, xa temos case toda a canción dominada. E agora, neste caso, sería un pouco máis complexo. Por que? Nesta canción non temos un ritmo claro en cada compás. Por exemplo, este aquí, de aquí, repítese aquí, e logo este de aquí repítese aí. Pero non sería tal cal porque esta canción é un pouco máis complexa, non? Para facer un padrón rítmico desta canción habería que intentar tocala ca melodía, que eran re, mi, sol, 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 si, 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 la, sol, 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 mi, re, ta, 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 pam, pam, esto sería
pam, pam, mel, pan, xo, pam, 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 pan, mel, pan, xo, pam, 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 pan, mel, pan, xo, pam, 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 para, pa, pam, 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 para, pa. Como vedes, hai un ritmo que se repite que é este de aquí. Negra, negra, branca, negra con puntillo, corchea, negra, negra. Negra, negra, branca, negra con puntillo, corchea, negra, negra. Negra, negra, branca, negra con puntillo, corchea, negra, negra. Como vedes, acaba a mitad de compás, porque dixemos que empezaba tamén esta canción na metade do compás. Co cal, o ritmo que se vai repetir, o padrón rítmico que se repite realmente é todo este, non só a parte do medio. Negra, negra, branca, negra con puntillo, corchea, negra, negra. Este é un pouco máis complicado, para niveles máis altos, vale? Pero si tocamos a canción ca mesma nota, pois daríamos conta de que é un ritmo que se está repetindo. Que notas musicais temos nesta canción? Isto é moi doado, hai que ir vendo nota por nota e coloreando a dun color cada nota para ver claramente cales son as diferentes que temos. Entón, esta de aquí, que é un sol, vale? Está na segunda liña e temos que ver cantos máis soles hai. Aquí teríamos outro, aquí teríamos outro, todos os que estén nesta liña coloreámoslos dese cor ou do outro. Despois, a seguinte é un la, que está no segundo espazo. Buscamos se hai máis las, aquí teríamos outro, coloreámoslo, buscamos se hai máis e así. A seguinte nota sen colorear, esta é un si, está na terceira liña, buscamos na terceira liña e o mesmo facemos co resto. Poñemos o nome a primeira vez que aparece para saber que hai esa nota, vale? Non fai falta poñendo en todas. Sol, la, si, mi e re son as notas diferentes que hai nesta canción. Co cal, para tocar, por exemplo, coa frauta, teremos que saber como se toca o sol, o la, o si, o mi e o re. Se sabemos como se tocan esas 5 notas, xa sabemos como se tocan todas as notas da canción. Ben, neste exercicio sempre nos manda colorear cal sería a posición na frauta de cada unha desas notas. Pois aquí ya temos o re con todos tapados, menos o este de aquí, o mi con case todos, con 5 por diante e 1 por trás, o sol por 3 por diante e 1 por trás, 2, 1 e 1, 1. Pregunta 9. Cal é a máis aguda e cal é a máis grave? As agudas son as que están máis para arriba e as graves son as notas que están máis para baixo. Neste caso, por exemplo, teríamos aquí o do a máis grave e este do de aquí sería o do agudo a máis aguda. Na canción que nos tocou, a que está máis arriba no pentagrama é o si, porque está na terceira liña. Non hai ningunha nota por encima da terceira liña. Comprobamos nesa liña e vemos que non. E para saber a máis grave, pois vemos a que este máis abaixo, non? Por exemplo, por aquí, a que está máis abaixo é o mi. Vemos o mi, pero despois encontramos o re, que ainda está máis para baixo do mi, non? Entón, miramos se hai algunha máis para baixo do re, que sería esta tamén, e non hai. Cal é a máis grave? A re, a do re, vale? O re e a máis aguda, o si. Seguinte, vamos co 10. A algún compás se repite exactamente igual? Notas e ritmo. Non nos preguntan solo se está repetindo o mesmo ritmo. Por exemplo, neste compás que é negra, corchea, corchea, negra, negra, temos aquí un compás que tamén é negra, corchea, corchea, negra, negra. Pero que pasa? Que as notas non son exactamente as mesmas. Por exemplo, aquí hai un sol e aquí hai un mi. Entón, o compás 2 e o 5 non son exactamente igual. Que facemos? Empezamos polo primeiro. O compás 1. Hai algún exactamente igual que o 1? Miramos as notas e miramos o ritmo. Primeiro miramos o ritmo. Este ritmo é igual e miramos as notas e estas notas son iguales. Entón, o 1 e o 2 son exactamente iguales. O feito de telos coloreados axúdanos moi rápido a velo, vale? O 3 non é igual que o 1 nin que o 2. O 4 é igual que o 1 e que o 2. Sí, exactamente igual. O 5 xa dixemos que non e o 6 tampouco. Entón, o 1, o 2 e o 4 son iguales. Poñeríamos 1 igual a 2 igual a 4. Imaginadevos que o 3 e o 6 foran iguales, pois poñeríamos unha coma e poñeríamos 3 igual a 6. Neste caso, o 3 non se parece ao 5 nin ao 6, e o 5 tampouco é igual ao 6, así que estos tres son diferentes. Gracias a facer isto, vamos a ver tamén moi ben cales son as partes da canción. Como esta parte e esta parte son iguales, se me aprendo este, e logo xa sei que teño que repetir aquí,
aprenderme este diferente, e logo xa sei que aquí vou poder repetir o mismo que xa me aprendín. Entonces isto vai nos axudar a aprendernos moi rápido a canción. Que partes diferentes tiñamos, entón? Esta parte, que se repite, unha parte nova, esta parte que se repite, unha nova e outra nova. Son 4 partes diferentes. Entón, a primeira parte vamos a poñer A, esta outra vez volve a ser A porque se repite, a segunda, como é nova, vamos a poñer B. Esta parte vamos a poñer A porque é a mesma, aquí lle poñeremos C e aquí lle poñeremos D. E xa temos todas as partes da canción. Co cal teríamos bueno, aquí o que está explicando é o dos compases, pero vamos outra vez cas partes da nosa canción. Teríamos A, B, A, C, D. Aquí explica unha canción diferente, porque aquí tamén as partes son moi fáciles de ver. O que pasa é que non está cada unha nun compás. Por exemplo, esta de aquí, vemos que fai mi, sol, la, sol, mi, sol, la, sol, mi. Esta parte, estos dous compases son iguales que estos dous. E se nos fixamos tamén son iguales que estos dous. Sin embargo, estos dous son diferentes ao A. Entón temos A, B, A. Se nos aprendemos esta parte, sabemos que se repite aquí, que hai que aprenderse esta parte diferente e que despois volveremos a repetir a A. O sea, con aprenderse a parte A e a parte B e saber en que orden van, xa temos a canción sabida. Volvemos a esta que é a máis difícil. Neste caso é un pouco máis complicado ver as partes, pero digamos que valerían varias respostas. Se poñemos dunha forma que ten lógica, tamén nos vale. O que pasa é que o que temos é que intentar reducir a canción ao mínimo número de partes, vale? Para que isto sea útil. Se poñemos moitas partes, ao final non nos vai servir para decir, vale, só hai que saber estas. Non, porque se poñemos A, B, C, D, E, F, G, non. Temos que intentar poñer solamente 3 ou 4 partes diferentes. Entón, se nos fixamos nesta canción, re, mi, sol, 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 si, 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 la, sol, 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 mi, re. Re, mi, sol, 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 si, si. Esta parte que vai ata aquí, estáse repetindo desde aquí ata aquí. E esta que vai como para baixo, vai ser repetida despois por aquí. Vale? Entón xa empezamos a ver partes. O que pasa é que córtanse polo medio dos compases. Esta é A, vale? Aquí vai para baixo, sería B. Aquí volve a ir para arriba, sería A, porque é exactamente igual estas dúas. E logo C, porque é diferente as outras tres. Logo esta parte chamámoslle A', pero tamén lle poderíamos chamar D, porque é totalmente nova. O que pasa é que é moi parecida a A. Vale? Solo que estas dúas notas aquí non coinciden, pero sin embargo este todo é igual que A. Entón lle podemos chamar A', porque como A, pero un pouco diferente. Tamén lle podemos chamar D, por exemplo. E logo temos B, porque se nos fixamos é igual que esta parte. Vale? Logo A volvese a repetir igual que aquí, e logo temos a parte final, que non é igual que esta de aquí. A C sería la, sol, la, e aquí sería la, sol. É parecido ao ritmo, por eso lle podemos chamar C, C', pero senón tamén lle podemos chamar C e a esta parte D. Da igual, eso como que iramos. O caso é que así sabemos que esta parte se repite varias veces e se non la aprendemos xa temos un gran cacho da canción sabida. A parte B tamén se repite varias veces igual, entón axúdanos a aprender máis rápido a canción. Poderíamos dividila así tamén? Tamén, porque esta parte A é casi igual que esta, vale? Isto que vai así, sube e baixa, aquí en realidad baixa, sube e baixa, por eso non lle chamamos A tal cual, tamén chamámoslle A', e logo temos a B e logo a B'. E con isto, máis ou menos, pois temos a canción dividida. Pero bueno, máis exacto é esta de aquí. Así que valen varias respostas, non fai falta que teñades todos a mesma resposta. E con isto xa estaría a análise de cancións.